é unha falta de respeto, alcalde. Creo que a imaxe do povo dan a oposición. Hombre, por favor. Este era o momento no que os representantes dos tres grupos da oposición, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Marea Cidadá, decidían abandonar o pleno extraordinario que eles mesmos solicitaron, coa finalidade de reprobar ao alcalde Santiago Freire polas súas polémicas declaracións nun acto organizado polo Concello o pasado 8 de marzo para conmemorar o Día Internacional da Muller. Un abandono que eles mesmos xustificaban nas palabras do rexedor, que chegou a responsabilizalos da repercusión mediática suscitada por este asunto e pola mala imaxe que se deu de Noia, algo que non podían consentir. O erro non foi decir o que dixo, según el, senón que o erro foi non pensar en que podía ser utilizado políticamente. Bueno, a nós nos parece que é mentira que teña pedido disculpas, porque alguén que dice que é un acto aillado, alguén que dice que a responsabilidade é da oposición, alguén que dice que o erro foi non pensar en que podía ser utilizado e alguén que dice que no fondo tirou de retranca a galega, non está, desde logo, volvéndose atrás do que fixo. O que está é intentando sacarse de enriba pois calquera tipo de responsabilidade e o que é peor, intentando responsabilizarnos aos demais, representantes legítimos do povo como a él, de que el fixera iso. Retranca galega, oposición a que indignifica a vila de Noia. Ese foi o argumentario do machista Santiago Freire hoxe no pleno. A oposición non tuvo máis remedio que levantarse porque era un ataque profundo e fragante ás mulleres non só desta vila, senón da sociedade na que vivimos. Santiago Freire ten que dimitir, pero non só polos chistes machistas que soltou no Coliseo do Ela o día do 8M, senón pola defensa férrima que fixo hoxe aquí do seu discurso machista dicindo que era unha cuestión aillada. De auténtica tristura, vergoña, para este pobo e para os membros desta corporación que sexa a oposición a que se vexa culpabilizada por parte do alcalde, un alcalde que xustifica na retranca unhas verbas machistas no acto do Día Internacional da Muller. Dende logo, isto non se pode entender, nin comprender, nin xustificar. A un chiste que non busca nin a mofa, nin o menoscabo, nin moito menos a denigración da imaxe da muller, que quede claro, señor Seijas, sino que entende e acreditar que son capaces de obrar o milagre de facer moitas cousas que os homens non somos ben. E nese ton se pronunciou que esa era a intención, advertindo xa na intervención non cortada, sin determinados fragmentos, como acaba de ler o señor Laje, advertindo xa na intervención de que non se malinterpretase e pedindo disculpas de antemán por facer referencia ao mesmo. Dende noieses independentes agrupados, formación coa que os populares comparten grupo de goberno, recoñeceron que as palabras do rexedor foran desafortunadas, pero que toda a polémica suscitada posteriormente parecelle injustificada. Nos vamos a dar o noso apoio personal, lógicamente, con toda a atención que corresponde, e non queremos levar, desde o noso punto de vista, este debate a un plano da gravedade que comparto a intervención de Irati ou a intervención da gravedade do asunto do machismo. Por iso creo que o compartimos todos, que non se trata de unos e de outros, porque a veces a defensa de un parece que, non sei, parece que corresponde a un sector, non que corresponde a todos, non? Eu creo que todos estamos de acordo o que está a sufrir a muller, da desigualdade e do machismo, e temos que contribuir. Eu creo que non contribuímos intentando etiquetar a alguén de machismo para que eso cree, pois, non sei, esta mala sensación que a día de hoxe estamos tendo neste pleno. Finalmente, como se agardaba, a solicitude de reprobación do alcalde foi rexeitada, grazas aos votos en contra do equipo de goberno, formado por Partido Popular e Noia. Iso sí, coa ausencia xa dos grupos da oposición, que no momento da votación xa decidiran abandonar a sesión.